A resaca da festa do Albariño aínda está presente, pero dende o Concello xa fixeron o seu balance do que deu de si esta 66 edición. O grupo de goberno está satisfeito cos resultados sen que se rexistraran incidentes importantes. Unha vez máis, a festa do Albariño superou e acadou todas as expectativas que tiñamos postos na festa. A verdade é que sabedes que foi unha festa novamente sen ningún tipo de incidencias. Unha das cifras que dá máis pistas sobre a cantidade de xente que pasou polo Paseo da Calzada é a de cataviños vendidos. Este ano os stands das adegas repartiron os 35.000 dispoñibles. A pesar do éxito, o Concello recoñece que a afluenza foi menor que en edicións anteriores, algo que achacan en gran medida ás altas temperaturas. Tivemos os días tórridos e todo o que foi de día, a verdade é que, se notou que a xente realmente tirou para a praia, incluso notaron nos postos de venta de viño, non? Creo que tamén hai que englobalo nunha serie de ámbito xeral. O número de visitantes que está habendo en todo Galicia, en toda España, é menor que o ano pasado. Este descenso deixouse notar principalmente nas actividades que se desenvolveron durante o día como parte do programa da Festa do Albariño. Así as cousas para o Executivo, o modelo cultural polo que apostan dende que están no poder funcionou á perfección. Nós pensamos que non solamente temos que vender cambados, non solamente temos que vender o noso viño, senón cunha festa que ten éxito, que cada ano ve máis xente, tamén temos que enseñarlle e mostrarse a esa xente que temos unha cultura propia, vale? E que esa cultura propia variada, ten calidade. Ademais, o cuatripartito quedou satisfeito co funcionamento do sistema de control de aforo da Praza de Feciñáns, algo que aseguraron manterán en futuras edicións. Tamén o operativo de seguridade que permitiu que a festa transcorrera con tranquilidade. Venres e sábado participaron entre Policía Local, Garda Civil, Protección Civil, Bomberos, Axega, Sanitarios, Seguridade Privada, 91 personas. Hai en torno a 35 entradas e moitas veces son comunicacións, pois algún conato de pelea, algunha persoa que se encontra mal, pero nada de gravidade. E tamén, xa o comentou Tino, o operativo de limpeza pola súa banda recolleu 109 toneladas de lixo fronte ás 120 do ano pasado. Delas 7 foron de vidro. Precisamente esta medida permitiu reducir, segundo explican dende o Concello, as incidencias por cortes. O número de atendidos no centro de saúde foi un pouquiño inferior ao ano pasado, por citarvos aquí o dato do sábado, 140 persoas, ainda que houve algúns casos destas 140 que non están relacionados ca festa do Albariño. Vale, de persoas, incluso algunha persoa maior que tamén foi atendida por algún golpe de calor e demais. Reducironse prácticamente a metade os cortes. E iso é importante, porque sí que insistimos moito, fixemos, creo que unha campaña de sensibilización. O Concello contratou 2 ambulancias medicalizadas para os días grandes da festa, cun persoal que permitiu cubrir a falta de reforzo por parte do Sergas, que non atendeu a petición do goberno local dun médico para a noite do sábado. Tampouco gustaron a algúns membros do Executivo as palabras do presidente do Consello Regulador durante o acto do capítulo Serenísimo. Na súa intervención, Juan Gil advertía da preocupante deriva da festa nocturna. Dende o ano 2015 para aquí, todos os cambios que se fixeron e tamén para erradicar o botellón. A ver, fomos nós quen prohibiron a venta de postos de licores e de alcohol destinados tanto no entorno do parque como no paseo marítimo, como na zona de atraccións. Nós defendemos o sector do viño e defendemos que sea unha festa do viño. Antes non se facía isto e non vin que antes por parte do Consello Regulador se criticara o anterior goberno municipal. Eu non creo que exista ningún representante municipal ao que lle guste que no seu pobo se faga botellón, pero tamén somos conscientes de que é unha práctica complicada a erradicar e que hai que ir moi pouquiño a pouco. Entre estas medidas para reducir o botellón, Concello e Consello pactaron este ano o peche das casetas ás 3 da madrugada, algo que cumpriron a maioría dos stands. Por outra banda, o goberno local ten a esperanza de que o vindeiro ano a festa do Albariño sexa xa de interese turístico internacional, mais agora que contan co visto bo da Xunta. Estiven falando pola mañán con Ava Castro, e, ahora queda o trámite de Madrid, do Ministerio de Turismo, que non vai a ser sinxelo, pero, esperemos que nos confiamos, igual que a alcaldesa, de que se reúnen todos os requisitos e que a festa,
ten moito máis que merecido ese sello internacional. O orzamento destinado a esta festa do Albariño 2018 foi lixeramente inferior ao do ano pasado. En canto ao balance económico, as arcas municipais destinaron á festa 300.000 euros e conseguiron ingresar 168.000, grazas ás entradas do xantar, os postos da feira, as barras e terrazas dos locais e as axudas de administracións e patrocinadores.